Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit my demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked laughs, a curse you can't explain. Pick up my feet, let the fun begin. Call out the minis and the skeletons. Join us or pay the price. Eternal sacrifice. You're running out of time, and soon you'll be all mine. I'll never let you go. I hit my demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I don't regret. But someone thought it best to raise me from the dead. So let's put on a show. I hit my demon mode. Bow down and pray that I don't take your soul. You'll never see me coming tucked under the bed. I'll creep inside your head and never let you go. I hit my demon mode. Sticks and stones, I'll break your bones if you call out my name. Pentagrams and crooked laughs, a curse you can't explain. Escoitádesme así. Que tal estades? Estou reventadísimo. Non dormín unha puta merda. E fun na bicicleta hoxe. Que tal, Carlito? Non sei que vou facer hoxe. Xogar non me apetece xogar a nada, a verdad. Pero que un día me estar un rato aquí. Todo ben, todo ben. Teño que contarvos un par de cousiñas rápido. E despois, non sei, podemos facer un tier list ou algo así, algún xogo destes online que poida facer eu solo sin matarme moito. Pero non me apetecía viciar a nada hoxe moito, verdad? Mañán subo vos vídeo. De feito, o vídeo que vou subir mañán está guapo. Polo menos a mí gustame bastante. É corto, decidí facer un vídeo un pouco máis corto, non chega a 1 minuto. O das pelis podémolo mirar se che cunde. Sí, podémolo mirar. Buenas, Gustavo. Que dicía? Cago en Dios. Olvidóuseme. Eso, que... Non sei que dicía. Que nada, que non me apetece xogar a nada hoxe. Estou moi cansado, non dormín ben, de feito hoxe tiña que descansar, pero como non tiña absolutamente nada que facer, collín a bicicleta. Buenas, Alexia. E fixen 50 km e estou... Non conto con estar aquí hasta moi tarde. Contarvos un par de cousas, isto enfoca ou non enfoca? A ver, enfoca, hostia. Nada máis. Como me quere? Dixo o meu nombre e esquécese do que ia dicir, obviamente. Que tal, Deriva? Pois onte, ides flipar. Igual, moitos non me creen. Fun por primeira vez en 32 anos a un festival.
Non enfoca por exceso de belleza. Espera, non, é que lle teño configurado o enfoque. O enfoque desta cámara. Se non hai moita luz, é unha puta merda. É unha puta merda, un momento, Poño en 30 e despois se vos quero enseñar algo, quito yo. Si, o rompetiño. Estuvo moi ben, paseino moi ben, foi moi de chill. Bueno, o que se vi aí non é ni medio normal, La puta virgen. No, isto é un boli. Eu non fumo nada, deriva. La puta virgen. Cuidadito, o que non se vi é máis fácil de mencionar. Que tal, Garry? Si, invitounos Merce, e fomos os tres, Cibran, Merce máis eu. Esta é a pulsera que nos deron ali. Está chula, Vou na ter aquí de recordo. Estivemos por ali, vimos o das bicis. A verdade é que me cundía moito máis haber visto, en vez de BMX, skate. Pareceme moito máis complicado. Para mí, vamos. Venciste Frida en los geonllos. Si, a verdade é que flipei, porque non foi unha, Foron 3 fotos. Pediron, creo que 3. E reconocerme varias personas. Non sei, me saludei a varias personas. Está ben eso, o sea, en plan, joder, paso moito tempo editando os vídeos e cando subo e a xente me ve por aí, en plan, joder, ves os resultados, sabes? Porque cada vídeo que subo, vos non sabedes, pero igual me leva entre coller os clips, ordenalos, saber o que vou facer, subtitulalos, cortalos, sacarlle o audio, igual 3 horas ou 4 cada clip, Menos o de mañá é un pouco máis corto, non tiño moito tempo. A Davis danlle unha pulsera chulísima e a Gus e a min un guante de látex. Por qué? Non entendo eso. Non entendí eso. Si, eso foi o... Supoño que sí. Eran BMX. Buenas, Carol, que tal? Hola, Richard. Eran BMX, estuvo chulo. A verdade é que o que me gustou é que como nunca fun un festival, non sabía como iba a ser, sabes? E cando eu pensaba que iba a ser eso rollo borracheira pura como unha orquesta, como a Panorama nunha romería no, porque había bastante sitio para sentarse de tranquis, sabes? En plan, a xente estaba toda diante da orquesta e nós estábamos igual 20 metros máis atrás sentados, escoitando de sobra a música que estaba a todo volumen. A saber o que fixeron Carol, Gus e David. Pero se a pulsera mola moito, cagueina, teño vos que contar. Hola, Iria. De nitritos en polvo, talla L. De que falades? Primeiro deronme unha, puxéronma, e isto ten unha puta merda, que eles enganchan así pa dentro e quedache así, sabes? Vale. Eu son tan gilipollas e subnormal. Tendo 32 putos anos, sen haber ido nunca a un puto festival, que eu non sabía que esa cousiña se lle podía dar un pouco máis pa dentro. E claro, viñe máis pa dentro e pasou de estar así a estar así, sabes? E tiven que volver a que me quitaran. Que tal, Diego? Esos festivales son os vos. Recomendación para a xente. O Festival da Luz. É que a mí non me gusta moito a xente. En plan, o que ven sendo estar todos xuntos aí, moita xente, música a tope, a mí eso agobiame. Entonces, o que me molou moito do de onte que estábamos de tranquis apartados, ali sentados ao noso rollo, criticando toda a xente que anta pasaba por diante de nós, e de risas. Pasamos moi ben. Duras declaracións. No. Duro era o que se vía onte. Era unha animalada. O que mola é marginarse. Davis non pode salir da casa sen un adulto responsable que cuide dele. Eu entendo. Davis odia o ser humano. A verdade é que non me gusta moito. Ahora levo mellor, era o que lle decía Iria outro día. Desde os streams axudaronme moito. Porque estar falando con vos, ao final, a maioría non vos conozco, sabes? O sea, falo con vos e teño vos confianza de Discord, pero nunca vos vin a cara, a maioría. Eso fixo que me dé menos vergonza, menos... Tampouco é vergonza a palabra. Pero ahora non me importa tanto ir a un sitio que este petado de xente como antes. Antes non iba, pero ahora súdame un pouco máis. Ti nas festas xuntaríaste comigo. Eu son un enfermito do Gustavo. Salir da casa está sobrevalorado.
Hubo algo guapísimo, a verdad, que quedei... Teño que enseñar. Ah, bueno, de nada falei. Qué bonito, grazas a nós odias menos humanidade. Cenei kebab, o kebab de Porto do Son. Si pasades por Porto do Son, o que está a ras de carretera é unha puta animalada. A eso que nadie sabe, antes cruzabas de calle para non saludar a alguén. Si, é que non me gusta moito o contacto co ser humano, ou levo moito mellor ahora que antes. Hoxe estás ti solo? Si, hoxe estou solo. De feito, non tardarei moito en pechar. Apetecíame estar un rato falando con vos, pero non vou viciar a nada. Estou cansado, moi cansado. Anda a dormir, como? Para superar a ser introvertido. Si, non sei, a min fíxome moi ben. A min, aunque non me besas a cara, moito non te perdes a verdade. Eres un grande muiño. Eu traballo nas festas como o pai. Que vos iba a enseñar? Ah, sí, iba a poñer unha cousa aquí, propiedades, configurar, para que enfoque ben, quitarlle o enfoque e despois volvo a poñer, vale. A ver, porque no festival había dúas tipas con cunha cámara destas Polaroid ou así, que iban facendo fotos gratis, sabes? E fixeronnos unha, e ao final dixo me merece que quedara eu con ela. Está guapísima. A mí molame moito, espera que está un pouco... Vou volo enseñar. Está guapísima. Enfoca, hostia. Me cago en tu puta madre. Enfoca sempre, ahora non. Aí está. Está moi chula esta foto. E quedei eu con ela. Sí. Vou non dejar dar aquí de recordo. Sí, a verdade que pasei ben. Non sei como serían outros festivales, ao mellor outro non me gustaría tanto, porque este era moi de... Buena, Jota, moi de chill, sabes? Aí esa foto vimos no Discord. Sí, pasou na Algén, non pasou na Merce, igual. Os meus recuerdos non estes aí, en fin, enfadada. Tiña unha foto contigo, Iria. Temos que facer outra, que tiña... Co tempo... desfixos. Era moi bella esa foto, É que se gastou, claro, pois hai que facer outra. Eu teño no Viña. Xa, pero eu teño no coche. E no coche co calor, jodeuse. Por que non a pos nun cuadro? Igual un marco pequeniño. Para que non se joda. Hostia, que me cae a bole. E nada máis, despois hoxe pola mañán non dormín nada, porque prefiero facer 100 km na bicicleta, séntame moito mellor para o corpo, 100 putos kilómetros na bicicleta, que chegar a casa ás 2:30 da mañán, Pa min, horrible, horrible. Davis, non mete Santos, mete... Como? Non entendo eso. É que sentoume fatal, eu cheguei ás 2:00 e dormín hasta as 10, 11, horrible. No, que 10, 11, despertei ás 9, eu non dou dormido máis das 9. Horrible, horrible, tiven todo o día morto. E o único que fixen hoxe foi, pois mira, para estar morrendo na casa, prefiro morrer na bicicleta. Collín a bicicleta e fun a Santiago. Fixen eso, 50 hoxe, de tranquis. Davis é a inversa do ser humano. Ah, vale, correcto, sí. Santa Iria. 100 km non sirve. Eso falo para desayunar. No, que vos lo digo en serio. Que vos lo digo en serio. Que eu collo bicicleta, fago 100 km e o día seguinte non estou tan reventado como chegar a casa ás 2:00 da mañán. E como fans para volver? Van por ti? A que te refieres? Eu saio da miña casa na bicicleta e volvo na bicicleta, Faja 40, 50, 100 ou 130. A miña meta é o destino. Ou ao revés, o meu destino é a miña meta. Eu collo bici e fago 2 km e morrín. Este home abúrrese na casa e vai en bici. Eu aburrome e pego unha siesta. Ide con Dios e pola sombra. David,
Esa frase hai que estudiala. Eso que non bebe, se chega a meterse algo non vive por contalo. Nunca bebín nada, non creo que beba. Na puta vida. Ah, en Merce regaloume varias cousiñas aquí. Acordeime ahora. Bueno, varias cousiñas. Roubeille un vapor que tiña no coche. Non o vou usar. Pero estaban xogando con esto ela máis Cibrán. E dixen, traede pa aquí, que vos ides intoxicar. E collino, e dixome Merce, leva se queres, e leveino. Eu non o quero pa nada, pero roubeillos. E despois regaloume... un cargador para o coche. É bo, é durísimo. Estou danche na cabeza con el, bueno, el jamusino. E revéntanche, é que revéntanche a puta cabeza. O de Iberdrola, sí, regaloume. Está chulo. E esto está guapísimo, señores. Esto está putamente guapo. Un llavero bombilla. E o mellor de todo, sabes que? Brilla o puto llavero bombilla. É a puta hostia. E non brilla pouco, non brilla pouco. Me cago en Dios. É que brilla unha puta salvajada, tío. É unha puta salvajada. Teño ese llavero, telo. De Iberdrola. Quiteille o autoenfoque. Nada, para o próximo apagón. Ah, esa é boa. Non, pero que isto brilla unha puta salvajada, Isto é unha puta becerrada. Mete no cu e pareces un gusiludo. David, se sabes onde ir cando marcha a luz? Ir a tomar polo cu. O que... Eso... Teño que contárvolo. Cometí un grave error ese día, que foi quedar na casa, porque miña nai díxome non sales da casa que me dá medo que marches se non hai ni siquiera teléfono. E estiven ese día por ir na puta bici, e non fun, e arrepíntome. Se volve a ver outro apagón, vou na bici. É que... Perdíme eso de ver a xente pola calle, como antes, por estar na puta casa. Brilla máis que as luces de Navidad, de Vigo. Non digas a marcas que che veñen a patrocinar. Suda pajaeta, non me vou a rayar a lese. A vida hai que vivila e ser feliz. David é de Muiño non era unha pregunta. O de Muiño non era unha pregunta. É que dixo Muiño. É que me perdo, o sea, sabedes que me costa ler. Pasaches calquera cousa e quedas aí esmajado no medio do monte. Non me vai pasar nada, diría. Non me pasou nada en todas as miñas veces que fun na bicicleta, non me vai pasar nada un día. E menos un día que todo Dios tiña medo. Eu salín a roubar wifi a un súper e a xogar as cartas. Pero se non había wifi, non había luz. Que roubabas? Patacas. David, se pasa, outro apagón avisa para non ir a traballar, Vai a curro ese día, meu. Chego a sabelo e pido o día. Ti, é verdad, que ti traballabas nas ambulancias, non? Ou eras bombero ou algo así. Tiña generador. Máis de un había roubar patacas. Agora se hai apagón e se perde, fai sinais co chaveiro. Ven po meu pueblo un día de temporal e volves a vivir o apagón. A ver, que aquí marcha a luz, Non vos acordades cando facía stream en inverno? Que había días que estaba en stream e caíase todo abaixo. Buenas, Torfi, que tal? Que tal, tío? Ten mangueira de bombero, pero é sanitario. Boa aclaración. Cun de sabelo. E nada, paseino moi ben onte, moi ben. Marchamos do festival ás 10:30. O festival seguiu. Creo que hasta 1 ou 2, non sei. Pero nós aburrímonos. A verdad, aumentábamos a media de edad do sitio, tamén vos lo digo. Había moita xente pequena. Aquí andamos asimilando que mañán é luns. Moito ánimo, tío. E aburrímonos de estar ali e fomos ao noso rollo. Estuvemos despois de chir por ali, por Porto do Son, ao noso rollo hasta as 2 da mañá. Hasta as 2:30... Non, as 2 da mañá. Eu cheguei a miña casa ás 2:30, hoxe. Paso ben nas festas. Ah, marchas? Veña, Carlita.
Que vas ás festas de Boiro, son agora, non? A cales ibas? Bueno, non te lío, marcha, se queres marchar. Levo escoitando as bombas das festas de Carlita media tarde. Si, es de Boiro, pois pasa ao ben. Son os fogos hoxe. Sí que non lle pillei gusto ás festas. As festas non me gustan porque tampouco son de festas e non bebo. Pero de ir con Cibrán e Merce paso moi ben, sabes? Pero non pola festa, porque pode ser unha festa como pode ser... Eu que sei. Unha partida de bingo. Vou non pasar ben. Que o cubata non se bebe solo. Eu tamén quero ir con vos. Non sei se volveremos, porque a verdade é que temos moitas ganas de facer máis plans. Non só festas. Ou non sei cando será a seguinte, refiero. Eu irei por Noia a final de mes uns días. Hai que visitar os amigos. Un día teníamos que facer algo, Torfi. Molaba. Molaba. Non tiñes unha bici ti, Torfi? Non facías descenso ou algo así? Veña, Carlita. O bo das festas non é a festa en sí, é a xente ca que vas. Xa, tío, pero estabas cando dixen o da xente. Que a min non me gustaba, levaba moi mal o contacto ca xente cando había moita xente nun sitio. E desde que fago os streams, pois levo un millor, tío. Pero non me molaba moito. Igual estou gritando moito, deixadme. Se poño o micro así, o micro vese. Que non me gusta que se vexa. Teño dos micros, sí. Por este me escoitades vos, este é para Play. É o mesmo micro. Pero non me mola que se vexan. E non son micros de merda, que valen 140 cada un. Pero comprei nos rebaixados. Momento. Aí está, hostia. Me cago en Dios. Me cago en su puta madre. Aí está. Unha KTM Apex teño e agora ando mirando de meter unha nova, espera que non lín arriba. David, se vas a unha feira busco un posto de zapatos e o meu pai. Pero non che día darlle un día ás bicis. Hombre, descenso non, que a miña a que teño é de trail. A doble que teño. Pero para baixar rápido por aí como loco sí que podo, O que non podo é facer saltos de máis de 30 centímetros. Hola, Kenner, que tal? Teño unhas pegatinas aquí. Comprei por AliExpress para a suspensión da bici, pero non me gusta. No, Anita. 100 kilómetros fajos con algún colega que... Porfa, que? Con algún colega... Fala de outra cousa que non sea bici. Fagos con algún colega que sei que pode dar feito 100 km, pero para dar un paseo con alguén, joder, 30, como moito, 35, 40, como moito, está ben. Fainos casi calquera que non teña un problema. ...30 centímetros é nada, coño. É que... Vos vichedes o reel que subín... O último que subín... Vou compartir, carai. A ver. Podo poñer... Un momento, Vou poñer as pantallas así, para poñer unha aquí, vale. Vale. Propiedades. Cago en Dios, aí está. Aceptar. E comparto, vos estades vendo. Este puto reel. Deixadme ver. Este puto reel. Este salto. Vos vedelo aquí. Eu non tive en collóns a saltar isto. E isto mellor son 40 centímetros. Cada tronco destes pode medir 20, 40, entre 40 e 60 centímetros. Isto é unha puta salvajada. Eu non tive collóns a saltar isto. Isto é unha puta burrada. Isto estou seguro de que Torfi salta. Eu non tive en huevos. Cheguei hasta aí e dixen, no, hoxe non é o día. Vía super interesado en mirar o título, vaya por Dios.
Sí, Brais, estou cansado. De feito, non vou xogar a nada, tío. Estou aquí falando con telles a xente que tal o rompetiño onte, paseino super ben. Non viches a foto que fixemos, Brais? Ou si? Non sei se a viches. Está churísima, tío. Está moi guapa esta foto. Mima, teño aceite da bicicleta ainda nos dedos. É que me soltou... Saltouse a cadena hoxe. Moloume estar ali, a música la virgen. Había cada cousa que non sei como se lle pode falar, chamar música, eso, Eso era unha puta animalada. Pero unha salvajada, Deixadme quitar isto aquí así, para que se me vexe enfocado. A ver, hombre, 30, aplicar, aceptar, aceptar. Salín sin chaves. Espera, estou me perdendo. Eu salto xa non fago, que estou operado do ombro e acabouse o meu descenso. Pero baixar rápido podes, tío. O sea, baixar simplemente polo monte ou non. Dá gracias a... Ah, estades falando entre vos. Tú veles ou con cámara? Con cámara fotográfica. Baixar, sí, como un foguete. Buah. Claro, é que hai cousas que non se contaron aquí porque non se contaron. Pero acordadesvos que fixen o Camiño de Santiago con Cibrán en Merce? Vale, pois contovos. O día que fixen o Camiño de Santiago salimos de aquí hasta Fisterra. Salimos pola mañán e chegamos a Fisterra pola tarde. Vale. A movida é que para Cibrán era a cuarta, quinta vez que iba na bicicleta, con calas, da súa vida, sabes? El levaba anos sin subir nunha bicicleta. Era a cuarta, quinta vez que iba na bici. E Merce, a segunda. A segunda vez que iba na bici. Vale. Eu iba diante a veces, costas abaixo, eu embalábame. Que pasa? Que non poden seguir a miña trazada. Xente que non ten as horas de bici que teño eu, tes que ir con cuidado o teu ritmo. Eu espero te abaixo. Pero non podes pretender ir á velocidade que vou eu, nin por donde vou eu. Porque claro, gracias por decirlo, Davis. É que Cibrán matouse. Cibrán matouse. Adianto vos o spoiler do final. Cibrán matouse. Eu baixei unha costa abaixo como un auténtico animal. E claro, era a movida que baixas e subes, sabes? Cando chego abaixo, pero baixei literalmente sin exagerar, que eu suelo mirar o reloj a velocidade, no meu reloj poñía 50 km/h. E despois, claro, ven a subida, e a subida estou embalado e xa subo. E cando subo arriba de todo, espero por eles. É tan ansias que non podo esperar a acabar a historia e decir o final. Espero por eles arriba, sabes? E digo, pero esta xente está tardando moito en vir, que cojones pasa que non ven? E digo, vou dar a volta porque aquí pasou algo. E dou volta, volvo a baixar a costa, empezo a subir a costa polo que baixei ao principio como un loco. E cando vexo baixar a Merce escarallándose, a Cibrán ca bici na man e ca rodilla como se viñera de Vietnam. Ensangrentada completa. Todo cheo de terra, todo a bicicleta... Deriva-13173, pero bueno, siente macho que teño catarro e morro, besos para todos. Veña, Deriva, cuídate. No, sí, foi unha animalada. Pero é que non sei, tío, o sea... É claro, o hijo de puta queixábase de que eu baixaba como un loco e, por exemplo, se habían pedras... Eu digo pedras, sabes? Pero... Báixalle. Porque ao mellor non me escoitas. Ti tes que ir... Non podes seguir o ritmo de outra persona na bicicleta. Ti tes que ir o teu ritmo. Porque eu digo pedras, pero para mí o que son pedras, para ti o mellor son putas gradas. Entonces, claro, vaste matar, é que te vas a matar. Eu había un camiño, a ver se teño por aquí algún vídeo. Vale. Compártovos. Hai camiños que son como esto, pero ves que por aquí hai para baixar. Hai camiños que non hai para baixar, que é todo como isto. Con esta bici, Davis, ese problema tamén o sufrimos os moteros cos novatos. Con esta bici, con doble suspensión, podo baixar por aquí, sabes? Porque non son gilipollas e intento vir por aquí. Pero se me sale dos putos huevos, podo baixar por aquí directo. Podo baixar recto todo por aquí para baixo. E sobre todo, lea o primeiro comentario da foto, por favor.
Eu tamén quero facer o cabre polas pedras. Que pode facelo, pero ten que ir ao seu ritmo, no que non pode seguir a miña trazada, sabes? Baixa por aí, según o que teu corpo pida, non me sigas a min, porque se me sigas, se non tes a experiencia que teño eu, vas te comer unha hostia. E eso que eu non teño experiencia comparada con outras persoas, sabes? Hai xente que caga por min, tío. Eu son un cagao, eu nunca caín da bici. Eu nunca caín da bici porque sempre fun ao meu ritmo, con calma. Caí unha vez na carretera, porque metín a roda no... Vichedes ese vídeo? Metín a roda no... Non teño na página principal, pode ser, en Reels. Na cuneta, sabes? Na cuneta a carretera era moi alta, non din escalado e caín como un gilipollas. É a primeira vez na miña vida que caín, está grabada. Ves? Eu veño por aquí, vale, meto a roda aquí, e esta carretera asfaltárona. Entonces, a asfaltala, o bordillo pasou de ser así a ser unha cousa así, aínda que non se vexa porque está tapado pola erva. E a roda non deu escalado. Entonces, claro, metín a roda e caín, como un gilipollas. Foi unha boa hostia, iba rápido, aí igual iba a 25 por hora. Pero, sabes, en plan... Que iba a facer eu? Que vos enseñaba eu? Hai camiños, a ver se neste vídeo podese ver mellor. Pedras deste tamaño, baixos como un loco. Entonces, claro, eu iba diante e gritaba, pedras. Pero o mellor para Cibran pedras son estas pequeniñas, e para min son estas pedras. Entonces, claro, eu chego abaixo e o hijo de puta dime, meu, eres un puto animal, non podes gritar pedras, que eso eran putos escalóns, sabes? Por ese vídeo coñecinte eu, Davis. Por este está moi chulo, A mí este vídeo encantoume. Estaría guai poder facer carpetas de publicacións en Insta, non só de historias. Sí, estaría guai. E sabes que estaría guai tamén, Brais? Poder facer categorías. Rollo, como mellores amigos, pero rollo que ti crees as túas categorías. Así, por exemplo, se subo unha foto de bicicletas, solamente ter un grupo de xente ou aí que sea de bicicletas, sabes? Moitas gracias por esa suscripción, Carol. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias. A quen lle tocou? A Gustavo. Ou regalaches ya directamente? Toma, Gus, polo vermú de hoxe. Sí, porque, joder, a veces apeteceme subir unha historia que sei que a maioría de xente non lle vai molar, pero a certas persoas sí, e que non están en meus mellores amigos, sabes? Pero sí, a bicicleta está moi ben, pero hai que ter cabeciña. Merce bótalle moitos huevos, O sea, debería de baixarlle a confianza, porque, bueno, ela caeu. Unha vez fomos ás Pontes a dar unha volta na bici, e non sei como hostia fixo, tío, pero acojoneime, nunca vi unha caída así en persona. Non sei como non deixou os dentes. Viva as Pontes. Non sei moi ben como funciona o canal de difusión de Insta, como un chat, non teño deso. Non sei como vai. Sí, no, e sin calas. Xuroche que, como unha loca, sin medo cara abaixo. Sin puto medo, tío. Vamos a facer o das pelis, cúndevos. A ver, está ben. Melloras moito máis rápido se eres como a ela, sabes? Ela, si lle gusta a bici e lle dá, pode chegar ao meu nivel de medo, de control de bici antes que a min. Eu levo anos na bici, e para facer o que fago agora costoume moitísimo. Unha persona sin medo vai chegar antes. Tamén se vai comer hostias. Pero tamén hai que dicilo, comerse hostias no monte non é peligroso. O sea, non é tan peligroso como na carretera, sabes? Moitas gracias, Brais. Toma, para que veñes a facer máis consumo ás Pontes. Para que veñas a facer máis consumo ás Pontes. Quero probar as hamburguesas esas, tío, que me dixeches ti e Merce, ou díxomo Merce, aquel día na bici, que eran das Pontes. Non sei que vos dicía. Cortáchesme o que vos dicía. Eu na carretera cabei unha vez debaixo da bicicleta cun coche frenándome na testa. Dende que era xubilei a bicicleta. No vídeo que vos enseñei da caída viñame un coche detrás e frenou. Era un cambio de rasante, tive moita suerte.
porque chego a caer e ve un loco destes con GTI e pásame por riba, é que me mata. Era unha Tamén che digo, a moi hija de puta parou o coche, veume no chan, adiantoume con cuidado e marchou. Pa min non sei hasta que punto é legal eso, porque é un siniestro, por así decirlo, é un accidente. Ti non podes, eso é abandono, sabes? É estarme deixando solo ante un cambio de rasante. Marchas ti, que me estás facendo bloqueo do que ven. As hamburguesas tamén, pero creo que máis calidad ten o italiano. Ben, hombre, pero comes as dúas, que problema é? Que ibas facer os días das pelis, creo que teño... Sí, vou enseñar as pelis agora do Film Affinity. Ser ilegal, sí. Non, é que pa min... A ver, a tipa non o faría por mal, sabes? A tipa... faría sin intención, pero deixoume aí tirado e eu non me pasou nada, pero rompo un... Eu comín o chan co ombro e ca cadera. Chego a romper algo aí, estou aí tirado, a tipa deixame. Eu un día peguei un talegazo da Virgen salindo camiño da montaña a toda hostia e metíme nun prado e non controlei ben o cambio de pista e estartaleime vivo. Pero Torfi podemos decir que teño razón en que caer no monte non é tan peligroso. Entre que é terra, erva, vale que poden haber pedras, pero o impacto absórbese moito mellor, tío. E sobre todo sueles caer en costas arriba ou costas abaixo, sabes? En costas arriba ou costas abaixo parece máis do que é, ao mellor levas algún rascazo, pero non... Non te faz tanto daño, tío. Non te faz tanto daño. Na carretera é moito peor. No asfalto caer é horrible. Ti pensa que a terra ao final absorbe moitísima energía. O asfalto non se absorbe casi nada, cómelo ti. Tú non tes obligación de ayudar a nadie, menos aínda se pode ir a túa vida en riesgo, pero o mínimo é avisar a emergencias. A ver, non, porque eu estaba ben, sabes? Eu caín e senteime, sabes? E fixenlle así a tipa como, estou ben, pero espera que me levante da bici e arrancas o coche, hostia. Non adiantes e me deixes aí no medio da... Porque eu quedei no medio da puta carretera, tío. Non sei. Tiven sorte ese día. Ese día, de feito, iba con 3 amigos e díxenlles a próxima vez feito morto para que baixe adrede. Sí, ou que me pase por riba, oiches. Ese día iba con 3 amigos que eles iban con bici de carretera que eu non teño. E por intentar ir ao seu ritmo, eu creo que foi un conxunto de cousas. Intentar ir ao seu ritmo. O asfalto, que eso estaba recién asfaltado e non me acordaba eu de que estaba máis alta o asfalto que do que estaba. E que iba concentrado en ir ao seu ritmo, era a primeira hora da mañán, foi un conxunto de cousas e acabei no chan e díxenlles a eles que se giran ao seu rollo que eu íbame por outro lado. De feito, acórdome ese día que despois dunha caída así quedas como nervioso, sabes? En vez de volver para casa, fixen 50 km na bicicleta, volvín para casa e ainda así seguía nervioso. Tuve un merce partido pola tarde en Broña, creo que era, ou algo así. E fun a velo e ainda así axudoume bastante, fun con Pepe. O sea, o feito de despejar a cabeza, pero seguía nervioso, tío. Tive todo o día cunha mala sensación no corpo. Sí, non, é jodido. Vou ver o Film Affinity este. Iniciar sesión... Cajo en Dios, como brillé eso, la puta virgen. Ai, Pepiño, xa o boto de menos. Sí, tío. Mañán viciamos, Brais. Se che cunde viciamos mañán. Non sei a que. Apetéceme o de escalar, a verdad. Fai tis que non... O que si non sei se me apetece as 3 horas. Pero igual... Deixademe... De por vida 21-30 segundos de tren Doha, chavales. Apuren. Como curra Brais, animalada. Ahora curra doble, ahora curra no stream de Mercedes no meu. É unha animalada este tipo, Se che pajaran, Brais... Bueno, jodíate Hacienda. Seguramente. Deixademe ver si non se ve ninguna información aquí. Tío, jódeme moito que este en blanco pantalla. Por que non teñen modo oscuro todas as putas páginas, tío? Vale. Creo que non se ve nada. Cago en Dios, que puto susto me diches, tío. Desgraciado. Gracias polos bits. Moitísimas gracias. Gracias, Garry.
Ahora xa non hai, merda, non cheguei gay, creo. Que vos, vos compartir as pelis que queríades ver. Seguides no chat, Anita, que quería velas. Desgraciado, gracias polos vídeos. Desgraciado é unha palabra que me gusta moitísimo, que me gusta moitísimo. É como un insulto moi sutil, sabes? Podes chamar desgraciado a alguén sin faltarlle o respeto. Hostia. Davis, co Opera podes meter todas as páginas en modo oscuro. Si, non vou descargar o Opera, xa me jodo, vai así. Vindo de Davis ata é un halago. Como lle pego a todo o bon a este? Como lle pego todo o bon a estos? A Davis desgraciado e a Cibran o día jodido. No, desgraciado xa o decía eu antes, Eu levo toda a vida dicindo desgraciado. Que non digo que ti o digas tamén, pero sempre o dixen. E hijo de puta, pah. Pero hijo de puta xa é menos formal, sabes? Hijo de puta dixo alguén e igual hai que saber a quen decirlo e cando decirlo. Películas. Vamos a aumentar aquí a... Mira, esta... Como podemos facer para velas? Mandeiche por privado a miña bici. Vouna ver. Vouna a ver. Podes enseñar a foto, Torfi? Sí, sen fallo. Vale, pois vou primeiro poñer isto aquí para ver se non... Vale. Inspeccionar trucos de informático. Coller o URL da foto para abrir nunha pestaña nova e que non se vexa nada máis que a foto. Aí está. Listo. Está moi guapa, Tamén che dixo. Dos 16 kilos non vais eso, E as rodas de 26 seguramente, non? Porque de 27,5 pareceme pequenas. 21 kilos la virgen, chaval. La puta virgen. E a suspensión unha Fox 36. No, Rockshot, pero de 36, non? É que esa bici telita, A que teño eu, a que levei hoxe, é a doble, que é de aluminio. Son solo eu cando tá congelado Davis. Non, estou así. Coñece a miña bici máis que a min. É de 36, non? Milímetros, a suspensión de diante. Que a min pésame moito, noto. Teño dúas bicis, a de carbono máis a de aluminio. A de aluminio é doble, é a que levei hoxe. A de aluminio pesará uns 15, máis ou menos. 15, 16, depende das cousas que leven nela, sabe? Rollo cámara e así. A de carbono pesa uns 11 kilos. 11, 12. E noto, esa diferencia de peso, noto. Isto é unha animalada, Ir ao monte con isto... La virgen. Non, o resto vedesme ben, non? Estou movendo. A ver, o que vos enseñaba antes, logo. A ver se podo abrilo aquí. E onde está, tío? Film Affinity, me cago en Dios. Aquí. Davis, mis votaciones. Deixadme un segundo. Vale. Ai, pícame un ollo. Vamos velas así. Así mellor. Xa sei que non vedes, O gracioso é que tamén subo nela montado. Dios, como tira. Si, non, a ver, se te acostumbras e non probaches outra, ao final é unha bici, sabes? Tamén vas. Pero unha vez que probas unhas rodas de 29 é unha cousa que che pese uns 10 kilos, 11, 12, pois é unha animalada eso. Tamén che digo, carbono para descenso, olvídate. Eso non nadie, Non nadie. Aluminio mínimo. Cabeza de jabalí con melón, que puto asco. Non entendo moito de bicis, pero teño unha B-Twin Rock Rider 520. Con esa empecé eu. Foi a miña primeira bici, de feito, enseñola. Seguramente é esta, non? A ver se ainda teño
Porque claro, eu ocultei moitas fotos de Insta. E ao mellor esta non se pode ver. Deixadme ver, Estou vendo aquí e enseñola. Sí, non se vai poder ver. A ver se en archivo... Podes ver o archivo desde... Archivo de fotos, desde... Notificaciones... Archivo y descarga. No. Eu teño unha bicicleta que levanto cunha man. Ahora o material non sei de que. Se a levantas cunha man ou estás ti moi forte ou bici de carbono. Ou as dúas cousas. Non sei como ver o archivo de historias, señores. Non sei como abrir o archivo de historias. A ver si... Editar, no. Hola, Abel Bren, buenas. Con moito cuidado. Tío, que me cundía enseñárvolo. Me cundía enseñárvolo. Bueno, era unha bici de Catrón, era unha Rock Rider 520, tamén ese. E costárame 250 euros e fixen a hostia de kilómetros con ela. Comprei no primeiro día despois da pandemia. Foi a miña iniciación no mundo do ciclismo. E iba vos enseñar... as películas que queríades ver. Pinta mona. Mi mate, esa marca do moreno do reloj ou unha pulsera? Non, da pulsera non, coño. É do reloj, nunca viches? Eso que... tuve na piscina, esa se puso algo negra, Que isto era... isto era como isto. Sí, no, si eu dou puto asco. Eu vou á piscina e sudo unha puta polla dar asco, Eu saco a camiseta igual, pero mirade pa aquí. Ainda si teño músculo, Cuidado, Puta bicicleta. Escarbacuevas. Que miáusculos. A ver, que vos enseñaba, hostia. Non me distraíades. Me cago en vuestra puta madre. Davis, o virus non mandou... O virus non mandou pa cama, mandou no po monte ca bicicleta. A última peli que me molou moito, que vi en Gladiator 2, é que a primeira... era unha animalada, Gladiator 1, pa min é das miñas pelis favoritas, tío. Eu son máis branco ca neve. A ti pasache como Cibrán. Seguramente, se estás ao sol, poste rojo e queimaste. A mí non me pasa eso. Pinche almejas. Non me volvo a meter nunha piscina dende que estuve en mantenimiento nunha. Se viredes o que pillan os filtros... No, Carol, non solo eso. Eu a que vou aquí do pueblo... ponse verde todos os anos, Eso é unha animalada. Moito lle puxeches a Deadpool, Wolverine incluso. Non, eu creo que pouco, Vina 2 veces e creo que non é tan mala peli. Creo que un 6 se merece. Non é tan mala peli, É en plan, polo que vin moi fiel aos cómics e é entretenida, sabes? Non lle vou modificar. Despois así boas... Esto é un peliculón. Esto é un puto peliculón. Quen vira Hijos de la Anarquía, esta peli vai lle molar. Que podía ser moito millor, Vichela 2 veces é que... Bryce. Desde que fago streams non vexo casi pelis, tío. Pero antes vía facilmente 4 ou 5 pelis a semana. Fácil, Pero... Incluso ao mellor había unha semana que se vía 7 películas. Hijos de la Anarquía, bueno, Sons of Anarchy, sí, coño. É que eu vine en castellano, que a teño en castellano e en inglés, pero bueno. Pero como tes ganas de vela 2 veces, se lle pos un 5? Porque vino unha vez, puxenlle o 5, dixen, buah, intragable. E dixeronme un colega, vente a miña casa e vémolo outra vez. E con el pasei no millor, vendo. Fai moito deso xa. Deixademe cerrar aquí... É que mirade. 1 de febrero vin Gladiator 2. O 14 de febrero vin esta puta merda. E o 29 de marzo, sabes? De cando antes votaba, eu que sei, 17, 19, 21... Moitas gracias, Noelaldo, por ese Prime, tío. Metísimas Vaya gracias. horitas pa facer directo. Menos mal que es vos xente. Fai tanto tempo que non suelo... Que non
non que solo ten un ano de peli. Como? Non entendo. Rompíchesme, Brais. Non sei que queres dicir. Que fai tanto tempo non vexo unha peli... Non entendo. Non te entendo. Digo que antes vía moitísimas máis, tío. Si, coño. Pero é o desde 2024, cabrón. Estamos a... Fai máis de medio ano. Sabes? Fai 8 meses. É moito tempo, tío. E mira pa aquí. Eu vía pelis... Peliculón, Peliculón. Auténtica animalada, Auténtica puta animalada de película. Se estades rayaos, perfecto. Mira, 19, 21, do mismo mes, 25, 19, bueno, do outro mes. Si, ao mellor había un mes que vía algunha menos, sabes? Pero 6, 9, 11, 14, sabes? Vía seguido. Volvín a ver. Peliculón esta, xa vos lo digo. Tamén, animalada de película. Animalada. Xa, pero dixeches moito tempo como se fora fai 5 anos. Coño, para min é moito tempo, tío. Ui, peli asiática, punto. É que, Anita, son moi fan do cine asiático, tío. Das pelis do japonés. Teño películas japonesas que descarguei en calidad de merda. Porque as hai en castellano. Si, Parásitos sí, no, pero que... vamos a dar a Japón. Non podo buscar por país. Mis votaciones. País. Mira, vas flipar. É que vas flipar. Creo, a ver, seguramente hai xente que veu máis. Ao mellor ti biches máis. Pero... ¿Dónde está Japón aquí? Japón, aplicar. Mira pa aquí. Películas como esta. Bueno, esta é moi mítica, coño. Tamén vou dar a... Eu son un inculta. É que teño películas que literalmente eso, descarguei en calidad de merda porque estaban en castellano nesa calidad e busqueinas en japonés na mellor calidad posible e editeinas, que se me daban editar vídeos, poñéndolle o audio da peli cutre a peli en japonés en boa calidad. E moitas veces non cadraban, cando pasaba un rato de peli, non cadraban as voces. Entonces tiña que ir editando, cortando o clip de audio, movendo, desplazando, aumentando a velocidade para que ao final a película completa cadraran as voces. E teño películas que literalmente moi pouca xente en España debe telas en moi boa calidad. Non quero decir que son o único, pero teño peliculóns. Esta película encantoume. El ocaso del samurái. Xa me dirás ti, ¿dónde cojones ves esto? É que non hai donde vela, sabes? Descárgala de internet. Buenas, Teletabi, que tal? Descárgala de internet. De casualidade, se encontras nunha calidad cutre. Non é pirata, porque, joder, son pa min, tío. Gústame moito, pagaría. Si esta peli houvese para comprar, eu compraba, sabes? Pero que nin pa comprar la tes. Isto é un peliculón. Moi comercial, pero un peliculón. 13 asesinos. É que a min o rollo japonés flipame moito. Takeshi Kitano, tío, ten peliculóns, tío. Esta encantoume. O rollo yakuzas e samurais. Ben días fijo que te... Non, home, non... Eso é ilegal, hostia. Eu podo te pasar páginas de... Non necesito, claro, gracias. E aparte non teño tempo, casi. O meu director favorito? É difícil, tío. Non sei dicirche. Pode que Clint Eastwood. Te digo unha guai ahora. Una que? Kenshin, si, as de Kenshin están ben. Son o máis friki, así que vin... Xa que falas de Yakuza, xogaches algún Yakuza. Non me mola, en videoxogos os japoneses son moi exagerados, tío. Teñen un humor moi selecto. Moi deles, moi friki. Non me gusta tanto. Pero intentei xogar o Yakuza e parece un humor tan absurdo que me cae mal. Unha que crees que che vai dicir? Coño, pensei que decía unha guai, unha página destas de dudosa ilegalidade, como dixo outro, pero non as necesito.
Director japonés, o que máis me gusta é Takeshi Kitano. Ten aparte a saga esta trilogía de Outrage. Son como El Padrino versión Yakuza. Ten 3 pelis, peliculóns. Infravaloradísima en Film Affinity. Isto merece un 8. Fijísimo. O sea, vina e encantou. A ver, eu teño que decir que as japonesas tamén me gustan. As pelis que non... As pelis non sei. Que non me... Hijo de puta. Eu Yakuza e máis outro ainda lle tolero. No, pero ti sabes que é Shohaz. Ti sabes que é Shohaz. Isto é puto Shohaz. Isto é puto Shohaz. Isto é o puto mellor xogo de Play 4 que xoguei na puta vida. Non comprei o 2 porque non necesito o 2. Este é tan bo que non quero pasar o 2, quero este solo. Se teño que volver a xogar un xogo, xogo este, non compro o 2. É japonesa, pero Crown Zero non é de Yakuza ou Samurais. A ver. Crown Zero. Ten boa pinta, Ten boa pinta. Añado a listas por ver. Sekiro, sí, claro, teño platinado. Platinei o Sekiro, jodidísimo, E iban sacar outro máis É que vos pensades que eu son un inútil, pero eu son un enfermito, Si me gusta o xogo, eu doulle hasta que morra, Para cando os Dark Souls, Davis? Cúndevos. Que empece un Dark Souls un así os fines de semana... Non sempre, sabes? Non vos podo prometer todos os fines de semana, pero ir xogando pouco a pouco. O Dark Souls 1. Pero... que vos ia dicir? Unha peli que me gustou moito, que ides flipar. Non a tedes en castellano, Como se chamaba o actor do Joker? Non o que morreu, Jared Leto. A ver se encontro. Jared Leto salía en El Club de la Lucha. Hostia, la puta. A ver si encontro, Esta. Animalada, The Outsider. Yakuzas e Jared Leto. Este tipo é un actorazo. Ese é o cantante de 20 Seconds to Mars. Ese tipo é un actorazo. Hostia, me cae puto boli. Claro, por eso preguntará por el otro día. Non entendí eso. Ni media con meu amor, Estou me perdendo no chat, Dame igual. O tipo... Isto é un peliculón. Isto é un puto peliculón. Bueno, ao que íbamos. E estábamos vendo as votacións. As pelis de boxeo encántanme, tío. As pelis de boxeo encántanme. Que pasa? Son todas iguales. Todas son iguales, pero gustan. É tan polifacético tú, que locura de home. É unha animalada de actor. Cal é o actor que máis vos gusta? Eu teño clarísimo. Xa yo dixen unha vez a Brais, non sei se se acorda. Eu teño clarísimo. Cal creedes que... Non o que máis vos gusta, o que é o mellor actor que existe ahora mismo. Que este vivo. Hijo de puta. Denzel Washington. A mí molaba moito. Sí, ese era o de Joker, non? O que morreu. Moi bo actor. Johnny Depp. Para min, sin duda, o mellor actor que hai é Christian Bale. Sin duda, É unha puta animalada, tío. Podes velo en 5 películas e en 5 películas era o tipo unha persona distinta. Ti ves a DiCaprio en 5 películas e en todas é DiCaprio. En todas. É bo actor, pero é DiCaprio. Ti ves a Christian Bale en El Maquinista e velo en El Vicio del Poder, creo que se chamaba. Son dúas personas distintas. John Wayne, El Duque, Historia del cine.
Que máis vos iba a enseñar? Shogun, a serie, está moi guapa, tamén, de samurais. Pero non é japonesa. Este de boxeo... Buah, a Merce non lle molan as pelis de boxeo, Brais. Ibañe molar moito, Este é o tipo, era boxeador e sobreviviu a Auschwitz. De feito, hai dúas. Hai esta, que creo que é do mesmo tipo ou vas a ser na mesma historia. E esta. Sobreviviu porque o mandaban a pelear. Era rollo que perda morre. Duro, duro. Peli dura. Eu quedo con Stanley Tucci, non recoñezo unha peli a outra. Clint Eastwood tamén é a miña debilidade. Clint Eastwood é a puta hostia. Si, non, pero non é esta. Eu creo que esta non lle vai gustar, Ten imágenes moi duras, Brais. A él igual lle gusta algo máis rollo... Warrior. Warrior é moi boa peli, que é boxeo. Céntranse no boxeo, sabes? E motivan moito, Se tedes un día que tedes que facer algo de deporte e non estades motivados, eu recomendo vos que vexades... Ah, sabedes cal é outro puto actorazo, tío? Este tipo. Este tipo é Dios. Non vexo cine español. Pedro Pascal é español? No. No, ese é o de Last of Us. Mima, foise a pinza aí. Este tipo é un puto actorazo. Ten unha das mellores pelis de boxeo que vi na miña vida. Que debe de estar... Buah, isto é outro peliculón, tío. É que... Donde está? Joder, donde está a puta peli de boxeo, meu? De que non me sale o nombre, tío. Non me sale o puto nombre, non... Eu das últimas de Clint Eastwood vi La Mula e non me gustara moito. Non, é que, tío, ten 90 anos, tío. Xa a Mula está ben, pero, sabes, que lle pides? O The Last of Us, como que estivo en Scooby-Doo. Si, no, este tipo ten de todo, pero casi todo o que ten é bo, o sea, sabes, non o vas ver nunha peli... Esta, tío, estas. Isto é un puto Redención. Ou Southpaw, ou como se pronuncia. Animalada, Animalada. Esta a Merce vaille molar esta peli. Voulle recomendar, despois falo con el. Dalle para atrás. Que pasa? Esta, Nightcrawler, o de periodismo. A mí non me gustou moito, pero é boa peli. Puxenlle un 8, penso que se merece eso. É moi boa peli. Pero a mí non me gustou moito, gustoume máis esta. Gustoume moito máis esta. É que este tipo é a hostia. Zodiac. Zodiac fixo sin velo. Fixoa con... Hugh Jackman, pode ser? No, calfe. Este tipo tiña unha con Hugh Jackman, que tamén era así de asesinos. Cal era? Prisioneros, joder. Sí. Esta de aquí... Este é o Hulk, non? Este é moi boa peli tamén. Despois... As bélicas gústame moito. Gústame moitísimo as pelis de guerra, tío. Moitísimo. Buah. Godzilla esta de -1. A japonesa. Animalada, Funa a ver sin ganas, porque a min o que ven sendo superhéroes, bichos, cousas desas, non é o meu, sabes? E funa a ver sin ganas, un 8, Peliculón. Pero auténtico peliculón. Unha animalada. Unha peli que me marcou foi a de Hasta o último home. Flipas, sí. Moi boa peli. Ese era co que é Spiderman. Gran Turismo, peliculón, tamén. Moi boa peli. Hai algúns que xa ni me acordo. Esta de aquí... Ah, sí que me acordo. Sí que me acordo. Peliculón. Desta peli sacaron a tipo este para facer James Bond. Desta peli. O Daniel Craig. Viron como actuaba nesta peli ou algo así entendín e chamaron para facer James Bond. A peliculón. Que máis?
Buah, que vi moitísimas, tío. E as que me faltan por ver, As que me faltan por ver. Gusta vos o cine de acción gore? Un día encontrei unha obra de arte. Isto é unha peli de Indonesia, Salvajada. Código da Vinci gustarame moito, moi boas, moi boas, Bryce. Viches as pelis da Fórmula 1 que saliu esta semana? Non, é que non teño tempo casi para ver pelis, Anxo. Pero vin que saliu todo o día, sabes? Sei todo o que está salindo. E o día que poida ver pelis que teña tempo, teño un catálogo de pelis chulas por ver. Isto é unha animalada de película. Non é boa, o sea, non é mala peli. Igual me quentei que a nota. Reconozco. Ten unha historia moi básica, pero é entretenida de principio ao fin. E non se cortan cas hostias, sabes? Non é a mítica de que collen, rompen un brazo a unha persona e apartan a cámara para que solo se escoite como se rompe o brazo e non se vexa. Non. Ves como lle rompe o brazo ou lle corta. Sabes? Os clásicos de ciencia ficción de Bruce Willis. Tamén. É que é de acción. Esta é de acción gore. Sin cortar a cámara, nin facer movimentos de cámara, que ao mellor este fai kung fu con outro tipo, collelle a cabeza, revéntalle contra a mesa e ti velo, sabes? Ou córtalle e ves como lle corta a cabeza. Non é gore ao nivel de dar medo, sabes? É gore ao nivel de que se a ves con amigos descojonaste. Descojonaste fijo. Igual que Sisu. Peli gore, básica de todo, de guerra, é que leede, mira. Durante los últimos días de la Segunda Guerra Mundial, un solitario buscador de oro finlandés se cruza con los nazis en retirada al norte de Finlandia. Cuando los alemanes le intentan robar el oro, descubren rápidamente que no se han metido con un minero cualquiera. ¿Queréis ver o tráiler? Non ten este tráiler. Este tiña tráiler antes, esta puta mierda. Cago en Dios. A ver se o busco aquí. Deixademe ver. Sisu trailer. É que é buenísimo. Sisu é Dios. Bueno, pues para o siguiente dolle. Mirad, Si buscas rentabilidades altas... Hijo de puta, sí que che vou meter o anuncio aquí. Hijo de puta. Vale. Sí, na siguiente, Bryce. Ahora xa lle din a esto. É que teño recordos desta peli, tío, buenísimo. É que igual no tráiler non se ve nada, tío. É que é unha puta animalada, tío. É que... Eu non sei se se pode mostrar isto en Twitch, pero é unha puta salvajada, tío. É como as de John Wick. As de John Wick son deste rollo, tío. Mais suaves. Claro, é que... Peliculón, Mire eso. É que non o espera, sabes? Se velo con amigos se descojona este tío. Porque este é surrealista. You'll see what happens when you take everything from him. No, he just É épico. Vou no cerrar xa porque non hai máis que ver, o sea. Estas pelis, tío. É como John Wick. Ten que haber cans en todas as pelis dos creadores de John Wick ou que pasa? Non é dos creadores, é do estudio, creo, ou algo así. Xente que participou en John Wick, igual.
Esta é moi boa tamén. Non sei se vos gustan as bélicas. Hai que organizar sesións para ver películas en común. Cunde vos que cree un canal de chat de Discord que sea cine? Vou no crear despois deste stream. Que se fale de cine por aí. Faime ilusión. Opinión de Oppenheimer. Opinión sincera de Oppenheimer. Moi boa peli. Das pelis que me gustan. Do rollo que me gusta. Pero podía ser moito mellor. E sendo de quen é, podía ser moito mellor, tío. Pa min decepcionoume moitísimas cousas. En moitísimas cousas. En como se contaron moitas cousas. En como se fixeron moitas cousas. Eu penso que outra persona houvese feito unha peli moito mellor. Eu tiña moitas ganas de vela, pero meus amigos teron máis ganas con todo o que me dixeron. É moi boa peli, Brais? Vaiche gustar. A min gustoume moito. Pero podía ser moito mellor. Moito mellor peli. Glass Onion, moi boa peli tamén. Moi boa peli. Que máis hai por aquí? Buah, Fury. Biches Barbie? Non a vi, a verdad. Non me chamou moito, a verdad. Eu unha peli teme que chamar, senón... É que antes de ver Barbie, pois vexo peli... Aínda non vin Apocalypse Now, sabes? E non vou ver Barbie se teño pelis por ver. Moi boa peli de Mario, moi boa peli. Carol-Ostrava vou dormir. Buenas noches, gentecilla. Gracias polo de oses que viñeron verme a Vigo. Descansa de moitos besitos más cachas. Veña, Carol. Descansa. Eu é que fun ver a peli ao cine, todo o fenómeno foi unha experiencia chulísima. Viches a de zombies de Vigo, Davis? Apocalipsis Z, creo que era. Apocalipsis Z. Como que de Vigo? Si é española, non vexo cine español, eh? De feito, igual só vedes unha peli española aquí, que é a de Zelda 211, algo así. Non a vin. Que máis hai por aquí? Vexo de todo, sabes? Vexo pelis de merda, como vexo pelis... Porque a veces o corpo pídeche unha... El Bar, película en español, infravalorada. A veces o corpo pídeche ver algo sin ter que estar concentrado, simplemente algo cutre. Non sempre, sabes? Cunde ver... Buah, este actor gustame moito. Hai xente que non lle gusta moito, pero a mí molame moito. Como se chamaba este... Joder, o de... Blade Runner, tío. Ryan Gosling. Si te queres rir con colegas, mira esa de Manquiña, é brutal. Ryan Gosling, correcto. Non, home, que vai... Como que morreu Ryan Gosling? Non me toques los huevos. Jodesme a puta vida. No, coño. Non morreu este. Que va. Blade Runner vin as dúas. Non me gustou a primeira. É unha obra de arte. Eso non se discute, pero a min non me gustou. Vin a segunda, encantoume. Gustos, cuestión de gustos. A veces é como como se chama esta? Taxi Driver. A de Robert De Niro, Taxi Driver. E é unha peliculón, pero a mí non me gustou, sabes? Non me gustou nada. Xa o matabas antes de tempo. Que máis teño por aquí? Esta teño un colega que lle gusta moito, a mí non me gusta, tío. Huida de Mogadisco. Blade Runner, tío. É que Blade Runner esta gustoume moito. Moitísimo. Esta é Los Siete Magníficos, moi boa, Os westerns tamén gustame moito. Os westerns están guapísimos, tío. Que máis? Basurísima de película, tío. Tiñalle moitas expectativas polo director, tío, que fixo a de Déjame salir e a outra, non me acordo cal era. Vin esta e... Sí. Malísima. De feito, puxenlle un 4 porque un 3
Non, merece un 4. Un 3 non, tampouco, o sea. Non podían salir de todas boas. Xa, pero pasar de unha peli de 7, 8 a unha de 4, a min foi a puta pinza. Non sei que intentou facer aquí. Que máis hai por aquí? Peaky Blinders, tío. Das mellores series que vi, É que puxenlle un 10. Non ten nada malo esa serie. É como Breaking Bad, non ten nada malo. Hijos de la Anarquía. Hijos de la Anarquía xa se lle nota menos presupuesto. É unha auténtica... Ao mellor Hijos de la Anarquía un 9. Canto lle puxen a Sons of Anarchy? Un 9 creo que lle puxen. Un 9, sabes? Nótese que sí que ten capítulos de relleno, que ten moitos... menos presupuesto. Pero que Peaky Blinders é perfecta, tío. Tamén fixo a da playa antes, que era moi floja. Sí que ten, que morre a bella na vida real. Pero... sí, eso entereime, pero eu vi a serie completa do tirón e non afecta para nada, sabes? Non... A mí non me molestou, sabes? Pareceme moi boa. Teño pendiente, xerome no traballo que tiña que ver Peaky Blinders e ou sí. Piche Sons of Anarchy, Alexia. Se che gustou Sons of Anarchy, Peaky Blinders é do rollo, pero moito mellor. Isto é unha puta animalada de película. Puxémoslo un día un colega eu na súa casa por poñer algo. Vimos esta portada e con esta portada dixemos, fijo que é unha porquería. Salvajada de película, salvajada. Que máis? Que vi moitísimas, tío. Jurassic World. Un puto lle puxen a este con 2 collóns, oiches? Un puto la virgen. Seguramente. Non me acordo de nada da película. É menos mal. Home, é que non me jodas, tío. Hai pelis que... É como... Mira... A única peli que vi un pouco e non puiden continuar vendo e chapei é que nin nota lle puxen, ou se lle puxen nota tamén é un 1. A última de Terminator, tío. Foi esa puta pinza, non sei que pretendían. Esta de Batman está chula, A do novo Batman. Que máis? Buah, outro actorazo, Tom Hardy. Tom Hardy é un puto actorazo. Tom Hardy, non sei se o sabedes. Deixademe ver. Tom Hardy na vida real. Mólame moito o Instagram dese tipo. Non o sigo, antes seguío, pero deixei de seguir a casi todo Dios. Famosos, así que seguía, deixenos de seguir. Tom Hardy. Estou buscando aquí. Molaba moito o seu Instagram, porque vi o seu Instagram de Tom Hardy. Bueno, agora está subindo máis cousas, rollo famoso. Pero antes era como dunha persona calquera, tío. Mira, quen sube unha foto así? Teu primo Paco o do Urdilde, sabes? Mira isto. Era un puto personaje, tío. Sabes? E villes con 2 collóns subiche esta foto, sabes? E bueno, sí, algunha cousa así de famoso ten, pero se te vas máis para baixo, tío, parecía un tipo bastante humilde no contenido que subía, sabes? O tipo facía jiu-jitsu. Sí, é que lle sopla puta polla. E o tipo dábaselle ben o jiu-jitsu, subía historias entrenando e así, eso molábame moito. Mira, o tipo dáballe. E ganou torneo e así, parecía aire acondicionados. Eres un cabrón, Bryce. Eres un cabrón. American Psycho, tío, moi boa. Non me gustou tampouco. Pero, o sea, igual me quentei, igual merece un 7. Tería que volver a vela. Igual me quentei. Sí, non merece un 6 esto. Un 7, sí. Moi boa peli esta. Opinión das de Rec. Non me gustan as pelis de debuxos, pero son boas pelis. Saliu a segunda de El Contable. Sí, xa vin, está en Prime, Iria. Se queres ver, mola un día.
Que máis hai? Que máis hai? Esta é moi boa, Esta deu unha sorpresa, é dos 80. Do 74 é a película. E un día púxena e non che dá a sensación de que sea tan bella. Vela e parece unha peli do 2000. Si, teño guardada para ver contigo, perfecto. Que opinas de que a maioría de pelis de medo nesa plataforma non chegue ao 7? Pois que é verdad. O sea, unha peli de medo suelen ser porquería, Brais. Suelen ser porquería, o sea, non suelen dar medo. Miren, La Monja. La Monja é de medo. O sea, eu vina no cine. Un 3. Sinister, mira, isto é unha peli de medo. E non vai ter unha notaza. Eu puxenlle un 7, pero é moi boa peli de medo. Despois, Hereditary. Para min foi das que máis me tocou. Máis jodidas que me pareceu. Un 7, sabes? Aquí suelen votar polo baixo, Nesta página o que me gusta é que son moito máis exigente. Non en todas as pelis, porque despois vas a Avengers e teñen un 9, sabes? Ou sabe Dios, un 6 con un 7. Sí, pero eso que me gusta, sabes? Que non lle inflan tanto as medias. Ganas de ver unha película para pasalo mal. Como se nota que mañá non traballades. Busca calquera de saga de Halloween. Da noche de Halloween. 6,7, non é mala nota, un 6,7 suelen ser boas pelis, Eu só vi unha película de medo porque paso fatal. A min gústame, Unha vez vin tantas de medo seguido. Hubo unha temporada que me pasei todos os Resident Evil do tirón. E empecé xogos de medo do tirón, sabes? De terror. A súa vez, cando non viciaba, xogaba, vía pelis de medo. E chegou un punto que me saturei e sentín como ansiedade e tuve unha temporada sin velas máis, tío. Hostia, putos dedos. Non me quero imaginar a Davis no cine, pegando gritos. Non, nunha peli non me asusta tanto como nun xogo, Podo verla caladiño. Nun xogo adéntrome moito. Pero as pelis de Resident Evil son unha cousa certamente... Non, eu digo dos xogos, que xoguei todos os xogos do tirón e a súa vez vía pelis de terror. Iria non ve pelis de medo, Brais. Viu Sinister, pero... Esta é jodida, Que a min cando mezclan nenos nas pelis de medo dame un mal rollo, tío. Como que non vexo de medo, cacho mierdas? Nunca viches unha peli de medo comigo. Nunca na puta vida. Por qué? Porque che dá medo. E se non, dime que peli é. Que peli vimos de medo. Donde está Escape Room? Gustarame moito a primeira. Sin máis, un 5. Eu quero que me asiste a min a peli, non sei que disiría. Sí que sei que dis, pero estou che vacilando. Mi má, 16 páginas, voulle ir dando brío, Se vexo algún así que me guste por riba. Buah, peliculón, Como se chamaba isto? Los Elegidos. Tamén de boxeo, peliculón, de fighter. De abogados, se vos gustan as pelis de abogados, El Inocente. Moi boa peli. Kevin Bacon é un actorazo, tamén. É unha hamburguesa do Goico, tamén, acordo. Que máis? O actor desta peli, como se chamaba? Clive Owen, tamén. Actorazo, tío. Hai moitos actores. Esta tamén é unha das miñas pelis favoritas, Bailando con Lobos, de Kevin Costner. Fai moito que na vexo. Moi boa peli. Esta. Gustouvos a peli... como se chamaba? A do campo de concentración. Mitiquísima, tío, que ahora non me sale o nombre. A película favorita de Iria, como se chamaba Iria? Non me sale... La vida es bella. Si vos gustou La vida es bella,
Onde pon eso? 770 e... Se vos gustou La vida es bella, tedes que ver El Imperio del Sol. El Imperio del Sol é do mismo rollo, non é tan gore, o sea, non é de campo de concentración en sí, non ves esa depresión constante. Pero é unha animalada de película, É o protagonista Christian Bale de neno. É que este tipo xa actuaba cando era neno, É unha animalada. Que máis? Gladiator. Esta é moi boa peli de un western. El tren de las 3:10 ou 3:10 to Yuma. El maquinista. Esta é moi boa peli que de Tom Hardy, de Drog. A mí gustoume moitísimo. El último samurái, peliculón. Antes vía de todo, ahora estou nun punto que hasta choro cas pelis de risa porque sempre hai momentos emotivos. Xa, Iria está pasando a ser a mítica vella dos gatos. Sabes, as vellas que tienen 40 gatos na casa? Iria. En 2030. Son moi hijo de puta. Que máis hai por aquí? Buah, Batman, as de... Joder, as de Christopher Nolan. Esta peli? Non me acordo desta. Non me acordo desta peli. Fijo que me gustou. Buah. The Town, Ciudad de Ladrones. Buenísima, Se vos gustan as pelis de atracos. Con La vida es bella choro, pero choro sabendo que vou chorar, escollo chorar. Peliculón, Outro torazo, tío. Ben Affleck. Non se acordo dunha das pelis entre 770. Acórdome de casi todas, Non me acordo de cabeza rollo si non as vexo as fotos, pero así, por exemplo, vexo unha calquera así, esta. Old Race 2, ou Old Race, aún, acórdome. Que máis? Este é Clive Owen, non? Que é este? Si, Clive Owen, coño. Moi bien. Encontré el diablo, coreana, sabes? Míticas pelis coreanas buenísimas que falan de parásitos e despois pelis como esta non as viu nin Dios. E cajan por parásitos. Puñales por la espalda, Knives Out, buenísima. The Gentleman, buenísima. Dios, é que hai cada peliculón. Sí, hai animaladas, animaladas. Digo, vos eu que vi máis pelis das que teño aquí botadas, solo que é que eu de pequeno vía moitas pelis. A mí non me solían gustar os debuxos. Vía Digimon, Shin-Chan, pero o resto vía películas. Entonces da pequeno non tiña isto, sabes? Entonces vi moitas máis das que teño aquí botadas, pero claro. Cúndeme volver a velas, e despois de volver a velas, tal. Opinión de Tenet, cajou fora do caldeiro. É que literalmente Tenet debería de ter un segundo significado no dicionario que é cajar fora do caldeiro. É boa peli, como todos, pero cajou fora do caldeiro. E ti de pequeno faltouche unha vara no lombo. No lombo. Na cabeza, no lombo, nas costillas. Moitas varas me faltaron a min. Esta peli é moi boa, Land of Mine. Trátase de soldados, creo que eran despois da Guerra Mundial, da Segunda Guerra Mundial, soldados alemáns, eran nenos de menos de 20 anos. Claro, collíanos para desactivar as minas que os propios... Bueno, non sei quen foi as que os puxo, pero para desactivar minas. Entonces, imagínate o que pasa na película, claro. Pero moi boa peli, pero é dura tamén, é das jodidas. Esta é unha peli gore de acción, guapísima tamén. Outro torazo infravalorado, o... Como se chama este? Joder, Adam Sandler. Que o tipo solo fai basura, tío. É moi bo actor, E solamente fai pelis de merda, tío. Solo fai basura, tío. Se este tipo fixera pelis serias, cagaba por os 70-80% de actores actuales.
Hombre infravalorado porque firmou un contrato con Netflix para sacar pelis como churros en calidad. Antes de Netflix, este tipo leva facendo merda toda a puta vida, tío. Que máis... Este é moi boa peli tamén. Os thrillers mola moitísimo. A ver, 11. Despois de ver as pelis Chapostrín, que non tiña tú reventado. Sí, xo sei, pero ahora é máis exagerados porque ten X pelis por contrato. Xa, é como Bruce Willis, tío. Bruce Willis actorazo tamén. Peor actor que Adam Sandler, Bruce Willis. Pero fai moitísima merda, o fixo, sabes? Ahora está jodido. No, non é a pasta. Eu penso que o tipo é feliz facendo pelis de humor, sabes? Cutres. O tipo é feliz, simplemente. E vaille ben. Pero a min como espectador que un día me que fixera pelis serias porque o tipo é moi bo actor. De Irishman, burrada, el irlandés. Sí, moi larga tamén. O tipo este, o Martin Scorsese, justo lle facer pelis que parecen a puta Biblia, amigo. O sea, a min por outro tipo que en casi 4 horas de película me faja en 2 é peliculón igual, sabes? Hai moitas pelis que tes aí metidas por capricho meu e desentonan totalmente con todo o demais da lista. É probable. Pero cun de ver de vez en cando pelis así, ó. Bueno, Harry Potter non vou dicir nada, todas boas, bonísimas. Joker, moi boa peli. Moi boa peli. Pensei que iba a estar sobrevalorada por como todo o hype que se lle deu, pero non, vina e tal. Das mellores pelis de superhéroes que vin, Watchmen. Peli seria, pa adultos, de superhéroes. Sabes? Cajan por as de Los Vengadores. Este é un auténtico peliculón. Que máis? $1 Million Baby. Esta vai molar moito a Merce tamén, Bryce. Moitísimo, Vou facer unha lista de pelis de boxeos que ten que ver. Que máis? Buah, peliculón. Que máis? Detective Pikachu a fogo. Cutrísima. Buenísima esta peli, Contact. Está guapísima. Vai sobre dous científicos que empezan a detectar señales provenientes de fora, señales que parecen de extraterrestres. Está guapísimo. Non sei, a mí moloume moito. Escape Room, Bryce. Esta está guapa, Mellor que a primeira. Basurísima. É que, mirade, xa co título da puta película. Non vou dicir nada máis. É que non vou dicir nada máis. Desta película. Xa con ese título non vou dicir nada máis. Recoméndoche que escondas unha chave ou algo parecido. A que te... Como? Non entendo, Javier. Escape Room moi top, sí, a primeira moloume moito. Xa non se fan películas así de medo. Nada, vi, iso non era para ti. Ah, vale. John Wick, buenísimas, tío. Mystic River, buenísima. Con outro actor mitiquísimo, que non me acordo o nombre, Sean Penn. Buah, este tipo é un animalada, A nivel de... Joder, de... Non me sale o nombre. Non che molou Mystic River, ou como se pronuncia. A mí sí, moito. Pareceme moi boa. A nivel de Al Pacino, joder, e outro. Moi bo actores. Cartas desde Iwo Jima, peliculón da Segunda Guerra Mundial visto do punto de vista japonés. E de Clint Eastwood, o director. Sí. Que máis? Mira, as gores, tío. É que hubo un momento do que me apetecían ver pelis gores de acción e encontrei esta, encontrei The Raid, encontrei Headshot e The Raid 2. Son pelis así de acción nas que non se cortan a cámara. Ve un tipo, colle un brazo a un, falle así entre as pernas e ves como lle rompo o brazo, sabes? E non se partan a cámara, é buenísimo.
Nada, esperaba máis por todo o que dicían e para min é de 6 ou así. Va, gustos tamén. A min pasoume moito. Mira, platos combinados, 7. Eu non sei como non lle puse un 8. Porque na vi inteira, supoño. Moitos capítulos non os vi. Sin tregua, guapísimo, de Jay Gyllenhaal tamén. Platos combinados aí no me... Home, meu, como non vou botar o bar suizo, meu. La mula, sí, tío, é moi boa peli. A min pareceume moi boa peli. Para o tipo ter a edad que tiña cando o fixo. A min é que non lle vin nada malo, tío. É moi boa peli. O sea, que ten de malo? A min pareceume moi boa. As actuacións perfectas, a trama interesante, distinta, divertida. A mí non me aburriu. Un pequeno, un 7. Meu, un 7 é moi boa nota, nesta página. A min esta peli Triple Frontera gustoume moitísimo e puxenlle un 7. A min moloume moito en Mula, E as escenas que ten, tío, é un... Non sei, a min moloume moito. El efecto mariposa, mítica película que botaban en Telecinco. Buah. Buah, peliculón. Overlord empezou guai, o sea, é bastante boa a peli. Empezou guai e degenerou. O sea, empezaba a Segunda Guerra Mundial e tal e acababan sendo zombies, sin xeito. El caso Bourne, tamén buenísimas. Esta moloume moito, tío. Upgrade. O tipo ten un accidente. Hostia, parece Tom Hardy. Ten un accidente, está no futuro e o tipo morre. E claro, revíveno meténdolle non sei se nanobots ou cousas destas dentro. Entonces, claro, o tipo está morto pero vivo. De por vida 21 mi polla en tu frente. Claro, é como un Terminator. Está guapísima. Que non iría, xa me quedan poucos. Un lugar tranquilo. The Road. Está guapa esta peli. Poder absoluto, mima. Do 97. Son máis vello que esta peli. Que depresión. Non, en realidad súdame. Esta peli está guapa. Esta é co actor de Jeremy Renner. Está guapísima. En Tierra Hostil. Cantas pelis hai por página? Hai bastantes. Son 16 páginas solo, vou pola 13. Buah, película de humor buenísima. La entrevista. Tedes que vela, tío. Tedes que puto vela. Tedes que puto ver esta película. Os tipos van... Son dous periodistas cutres estadounidenses que van a Corea do Norte facerlle unha entrevista ao Kim Jong-un. É buenísima. Chorei da risa cando o vin. Por primeira vez. Ou despois da primeira vez, non. Do 97, iso é reciente. Sicario un 7. Donde está Sicario? Sicario, si, non me pareceu tan boa, Moi inflada, disparos. É boa peli. Meu, un 7 é boa nota nesta página. Que pensades? Que un 7 é unha merda. Un 7 é un peliculón, Eu vexo un 7 nesta página e non tardo un segundo en descargar a peli pa vela, Equalizer, bueno. Si, son boas, pero a última é unha porquería, Babadook. É moi jodida. Onde está Babadook? É moi jodida esta peli. É moi jodida, Xa, pero que as notas son relativas, Brais, porque mira, ti entras aquí e ti vale, ves o 5,9. Pero ti tens que ver donde houve máis votos. Houve no 6, que non é mala nota, pero se te pos a fijar, hai máis votos no 7 que do 6 para baixo, e hai máis votos no 8 que incluso do 4 para baixo, sabes? Esta cantidad de votos no 8 é unha puta animalada. Sabes? Misma nota que Equalizer 2 diso que o pariu. Misma nota o que? Equalizer 2 é boa peli, A mí gustoume. É que hai peliculóns.
miniserie de miniserie, é que son 3 capítulos, isto é unha peli larga. Segunda Guerra Mundial, pero desde os nazis, tío. Sabes? En plan, en todas as putas pelis pintanche os nazis como uns hijos de puta, que non che vou decir que non o eran, pero que había moitas persoas que eran xente normal e tiñan que ir á guerra, sabes? Como pasa en Ucrania, tío. E xente que non quería ir á guerra e tiñan que pelear porque senón estaban jodidos. Moi boa peli esta, ou miniserie, de 3 capítulos. Hijos del Tercer Reich. É unha animalada, recomendo. É que son moi boas as bélicas, iría. Banshee, moi boa serie, divertida. A Iri vai gustar esta serie. É unha serie de acción, crimen. Vale, un ladrón esconvito asume la identidad del sheriff de Banshee para continuar. O tipo encontra o sheriff morto. O tipo escapa da cárcel e encontra un sheriff morto e faise pasar por el na ciudad. E claro, o sheriff era novo na ciudad e o tipo, é moi boa serie. De feito teño, se queres doucha. Que máis? The Equalizer, moi boa. Deadpool, moi boa tamén. Esta é moi boa. Intocable. Invencible, non intocable. Moi boa peli tamén, de campos de concentración e así. O tipo era deportista de élite ou algo así e foi un campo de concentración e facíanlle as putadas máis grandes que había e o tipo seguía. Sí, Intocable é outra. Correcto, que tamén había, debe estar por aí botada. As do espacio gustame moito. As que son con relación ao espacio, así, tamén me parecen moi boas. Que máis? Holocausto Caníbal, isto é unha puta burrada, non o vexades. Foi naquel momento que quería ver pelis gores e aquí xa é que é gore, non ten sentido, é asqueroso. Pero que non ten sentido, non vou falar dela porque é asquerosa. Directorazo este, solo ten 4 películas ou 3. 6, ten máis. Hostia, fixo máis pelis. Pero 4,9. As que lle vin eu son estas 3. Moi boas pelis. Son gores e boas a vez. Clone das peores pelis de medo que vin. Cale Clone. É peor que It. A peor é It. Tiña la arriba. Cal? Ah, esta, vale. Sí, é cutre. Non me acordo dela. Se lle puse un 4 porque é basura. Prisioneros, buenísima. Ti non viches Prisioneros, Iria? Ibache molar moitísimo, Non a viches? Pois é do teu rollo, thriller, drama, crimen, policíaco, secuestros, venganza. Ten a Hugh Jackman e a Jake Gyllenhaal de protagonistas. Este é o peliculón, A mí jódeme moito, tío. Todo este, vamos decir, chamar adoctrinamiento. Porque eu vi moitas películas e en moitas notase que é adoctrinamiento. Son temas jodidos, sabes? Pero cando intentan forzar cousas, por exemplo, facer Superman ou Batman, poñela muller, sabes? Na seguinte película. Van por aí e despois ten pelis como esta, que nadie fala delas. A protagonista é unha muller, é unha das mellores pelis que vin, tío. É unha das putas mellores pelis que vin. Veña, Iria. Boas noites. Eu cerrarei ahora directo tamén en breves. É unha puta animalada, tío. Esta película é unha salvajada. E nadie fala dela, sabes? En plan... Facede cousas así, tío. Sabes? Sin necesidade de estar... Non sei. É opinión personal. Que
fan o que queiran ao final. Fan, todo o mundo fai o que lle sale dos huevos. Donnie Brasco e Donnie Darko, casualmente están xuntas. Dous peliculóns. Que máis? As de Kingsman molan moitísimo. Estou vendo así por riba, tamén estou cansado. American History X, animalada, Adoctrinamento non creo que fora a palabra, pero entendo por onde vas. No, en moitas é adoctrinamento. En moitas que vin non ten outro nombre. Sabes? Que intentar facer que a xente que ve que lles gustan esas películas pensen como os que fan a película queren que pensen. En moitas outras simplemente son basura, pero en algunhas que vin diste, meu, na. Donnie Darko é increíble, pareceme terrible que non teña tanta fama como as outras. Donnie Darko e Donnie Brasco, as dúas. Non teñen nada que ver, este é de mafia, este é de fantasía. Non, fantasía non. Fantástico, sí, bueno. Drama psicológico, moi boa peli. As de Kingsman están moi guapas tamén. Que máis? American History X, tío, peliculón, animalada. A de 50 Cent, moi boa tamén. Flipei. El Renacido, Salvajada. Black Hawk Derribado. Sí. The Snowman, malísima. Con un puto actorazo que é Michael Fassbender. Malísima esta peli, Fun a velo ao cine. Malísima, non teño palabras. Asquerosa. Déjame salir, sí, moi boa peli. As de Ip Man, tío. Este tipo era o entrenador de Bruce Lee, ou algo así, creo que era. Peliculóns tamén de artes marciales. Aquí está de boxeo que dicen de Jake Gyllenhaal. Promesas del Este, tío. Non me acordo desta peli. Sabedes cando vos encanta unha peli, pasa tanto tempo que na vedes, vos olvidades totalmente dela? Teño suerte que se me olvidara esta película. Teño que volver a vela un día, porque non me acordo de nada, tío. E vou a disfrutar. E non pasa o mismo con todas as pelis, É moi difícil que se che olvide unha película que che gustou. E esta teño suerte de que se me olvidou, tío. Esta teño suerte de que se me olvidou. Goodfellas. Moi boa, pero a mí non me gustou. Mereces un 8 porque é moi boa, pero non me gustou tanto, tío. Snatch, Cerdos y Diamantes. Increíble. Ao nivel de El Club de la Lucha. Increíble, increíble. Bueno, Interestelar, mítica. Origen tamén. Esta era Infiltrados, buenísima. Buah, é que hai peliculóns, tío. Eu pagaría por borrarme da mente todas estas, pero ter a lista para velas outra vez. Sí, Interestelar foi das primeiras que vin, que botei. Que máis? El enemigo a las puertas, peliculón. Peliculón. Enemy, tamén, peliculón psicológico. Esta biche, la verdade, esta iba a che gustar. Se che gustou Donnie Darko, así rollo psicológico que acabas a peli e te sintes violado mentalmente, pois esta vai che molar moito. Igual que... como se chamaba? A de... Non sei se escribín ben. Sí, escribín ben. Igual que esta, mira. É unha peli que tiven que ver 2 veces na miña vida. Memento. Non te enteras de nada. E vina prestándolle a máxima atención posible e tiven que volver a vela e ainda así tiven que volverme a un vídeo despois para entendelo todo mellor. É unha animalada, tío. Eu creo que a Merce non lle vai molar, vai se rayar, tío. O sea, non é unha película para calquer persona, tío. É unha película moi difícil de tragar, tío. Teches que gustar moito o cine e aguantala, sabes? É moita rayada. Sí, tío, a mí penso o mismo, Penso o mismo. É como en plan, son Christopher Nolan e quero sempre sacarme os collóns do pantalón. E para min, por exemplo, ten moitas cagadas e moitas películas que non fai falta facer as cousas que fai, tío. Solamente para decir que é el. É moi... non sei. La Llegada, tío. Isto é unha animalada de película. Dame a sensación de que ten moito menos público e origen, por exemplo, pola cara. Cal?
Memento, home, claro. Ah, claro, meu, pero que Memento de que ano é, cabrón. Memento é bella, coño. É do 2000, tío. Que público vai ter, claro. Saleche Memento mañán e... Vas ver Christopher Nolan, meu, hasta nos calzoncillos, vas ver. Enigma. Peliculón. The Imitation Ben, Descifrando Enigma. Buah, é que pajaría por olvidarme destas películas, tío. Pajaría, de verdad. Non hai moito máis, señores. Capitán Fantástico, guapísima. La chaqueta metálica non me gustou, tío. Non me gustou moito, a verdad. É moi boa, pero non me gustou. Canto, que che dou un golpe forte na cabeza. Vine fai pouco, Capitán Fantástico. Moi boa, É unha crítica á sociedade moi boa, tío. A mí flipoume. Que máis? Animales nocturnos. Tamén moi bo thriller. Actoraza. American Gangster, buah. Snowden, mi má, é que hai pelis que non me acordo, tío. Son auténticas salvajadas de películas. El Club de la Lucha, mira, Memento é a 1, 2, 3, cuarta peli que botei. Salvar ao soldado Ryan. Sí, así estamos, señores. Non hai moito máis. Non hai moito máis. Vou ir vendo quen está para iniciar un raid. Xa de me ver aquí. Un momento, Deixadme ver. Hostia, non hai casi xente facendo stream, tío. Que raro. Os domingos... Película favorita de Tarantino. Alberto, Sí, pensei que... Pero eu que sei, sabes? Pensei que por ser domingo igual... Non tiña nada que ver, coño. Vamos a facer a gringo. Está aquí en stream. Pollo coller, raid. E nada, mañán seguramente hai stream, seguramente. Seguramente casi fijo, sabes? Aviso vos por Discord. Non sei. O paso igual por si non hai alguén. Eso, mañán sobre as... Non vos quero dicir hora, porque non sei que farei ao largo do día. Pero vou vos avisando por Discord agora, vale? Nada máis, non teño nada máis que contarvos. Creo que non se me olvida nada máis. E se non xa vos lo conto mañá. Hasta mañá. Veña. Un saludo a todos. Falamos polo Discord. Estarei atento. Que últimamente os fines de semana non pillo o móvil, sabes? Chego o fin de semana e olvídome do móvil e non leo nin Discord nin pollas benditas. Vexo que falades, a veces boto un ollo por aí, sobre todo para ver que non decides ninguna burrada. Pero intento desconectar moito. Se non chegas o lunes e acabo queimado. Veña, un saludo, señores. Went to hell, I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes for sins I